Os traballadores do metal da provincia de Pontevedra volven colapsar as rúas de Vigo. É a terceira xornada de folga. A patronal confía en chegar mañá a un preacordo cos sindicatos. Que tal? Boas tardes. En medio da polémica pola morte de dous gardas civís, o goberno recoñece que no Estreito de Xibraltar operan unhas 600 narcolanchas. Un informe do Executivo alerta de que eses grupos criminais cada vez son máis violentos. Y lo que necesitan es todo tipo de medios, de recursos para luchar contra esas grandísimas mafias. Estamos trabajando en ello, dotándonos de medios, no solo a nivel nacional, sino también internacional, colaborando. Este tema, a morte de dous gardas civís, está marcando tamén a recta final da campaña electoral en Andalucía. Dende Galicia, o presidente da Xunta di que está demostrado que Andalucía mellorou con Juanma Moreno. Desexolle que teña o éxito necesario para poder gobernar como gobernou a toda agora, como gobernamos en Galicia, respondendo ante a xente que nos dá a confianza mayoritaria e maioría absoluta para cumprir os nosos compromisos. Seguro que recordan o caso do home que apareceu ensanguentado nunha cuneta da autovía do Morrazo esta mesma semana. O xuíz enviou a prisión a 3 persoas por secuestralo en Vigo xunto a outra vítima máis que xa foi localizada e que está ben. Os investigadores cren que todo está relacionado cunha débeda. O paciente español positivo en antivirus é un home de 70 anos, ten síntomas pero está estable, segue illado no Hospital Gómez Ulla de Madrid. Preocupa algo máis a paciente francesa que está en estado crítico e conectada a un pulmón artificial. E xa o dicía Raúl na despedida do Galicia Noticias, Santiago vive hoxe o seu gran día, son as festas da Ascensión que reúnen a composteláns, turistas e peregrinos. Estamos en pleno casco histórico, mirando, Carlos Amado, tamén ao ceo. Claro que sí, moi boas tardes. Efectivamente, parte deste telexornal ímolo facer en directo desde aquí, desde os tellados de Correos, onde xa se pode ver a Nora en pleno funcionamento. Hai moito balbordo nas rúas, moita festa. Máis adiante no telexornal, sempre mirando para o ceo, veremos como se desenvolven estas festas da Ascensión. Vamos para Noria ahora compartir un pulpiño. ¡Hombre! Eso primeiro. Con las amigas y con los nietos. Pasar el día aquí porque es una tradición para nosotros. Nosotros no somos de aquí, somos de fuera, pero nos contaron que está con la fiesta del Apóstoles como la fiesta más picheleira, ¿no? Nos deportes, vaya final de temporada nos está agasallando Río Breogán. Despois do golpe na mesa en Madrid, chega a vitoria contra o Lleida diante dun Pazo dos Deportes de Lugo totalmente rendido ao equipo. Breo 114, Lleida 87. Gran baloncesto dos de Casimiro. E entra aire frío que mantén os termómetros moi freados este 14 de maio con temperaturas moi baixas nunha xornada en que o ceo está repartido entre nubes, claros, orballos, chubascos. O vento sopra de compoñente norte en xeral moderado. O goberno admite unha loita cada vez máis violenta contra as mafias da droga no Estreito. Un informe do propio Executivo alerta de que nesa zona unhas 600 narcolanchas están operativas. Con esa mierda, por lo que tienen. Admite o propio goberno no Estreito os axentes pelexan contra mafias, pero avisa. Quiero dejarlo claro, no estamos impotentes. Mafias que cada vez corrompen mellor as institucións e coa última tecnoloxía e todo tipo de medios materiais. Só no Estreito operan máis de 600 narcolanchas. Porque el crimen organizado maneja cantidades ingentes de dinero, por tanto puede tener acceso a la última tecnología. Segundo a Fiscalía Antidrogas, as organizacións criminais medraron un 32% só entre 2023 e 2024. A vicepresidenta segunda presiona o seu compañeiro de Interior. Y lo que necesitan es todo tipo de medios, de recursos para luchar contra esas grandísimas mafias. Estamos trabajando en ello, dotándonos de medios, no solo a nivel nacional, sino también internacional, colaborando.
Un dos puntos que máis preocupa é o crecente recrutamento de menores por parte dos clans da droga, mesmo para executar asasinatos. Os fiscais que traballan na zona admiten que sen máis medios é imposible. Enjuiciar hechos de esta naturaleza 4, 5, 6 años después es un fracaso. Fontes do Executivo admiten en privado que puido ser un erro non enviar o titular de Interior ao funeral dos 2 axentes mortos en Huelva. Han fallecido en un acto de servicio, no queda ninguna duda. Os outros 2 compañeiros feridos evolucionan favorablemente. Falamos das eleccións en Andalucía. Esta mañá referíase a eses comicios Alfonso Rueda. Deséxalle Juanma Moreno unha vitoria con maioría absoluta que lle permita seguir desenvolvendo os seus proxectos e mellorando Andalucía. Deséxolle que teña o éxito necesario para poder gobernar como gobernou a toda agora, como gobernamos en Galicia, respondendo ante a xente que nos dá a confianza mayoritaria e maioría absoluta para cumprir os nosos compromisos. Aproveitando o día grande das festas de Santiago, Alfonso Rueda confirmou a Borja Verea como próximo candidato á alcaldía de Santiago nas vindeiras eleccións municipais. É o primeiro candidato das grandes cidades confirmado. O IPC contense porque baixa o prezo da luz e tamén do gas natural. A taxa queda en abril no 3,2%, 2 décimas menos que en marzo. Os alimentos seguen, sen embargo, disparados. O que máis subiu foron os ovos, case un 15% máis caros. E a tenreira, por riba do 13%. Falándolles de prezos, hai que ter en conta o da luz a partir do mes que ven, porque o Goberno retira en xuño a rebaixa do IBE que se aplica dende que comezou a guerra de Irán. Tanto a electricidade como o gas pasan dun 10 a un 21% no imposto de valor engadido. E por iso se volve imprescindible controlar o consumo dos aparellos da casa para non levar un susto na factura. Pero sabemos realmente a que hora compensa poñer a lavadora para aforrar? Se me cuadra a mañá, poño todo. Se me cuadra a tarde, poño a tarde. Estar traballando, o que tens que facer ao chegar a casa, poñer o que necesitas e vía. Eu non os programo, pero sempre os poño pola noite, porque además fan ruido, entón non me entero, e además sei que é o máis barato nese momento. A factura pode variar ata 20 euros ao mes se mirámolo o prezo da luz antes de poñer en marcha os electrodomésticos. Así que adaptarse ás horas máis baratas é clave. Coa luz en máximos, cada hora na casa conta na próxima factura. Na práctica, porén, non todos miran a que hora usan os electrodomésticos. Utilizo lo que me haga falta, non miro tampouco. Total, poñemos cando nos parece. Se me cuadra a mañá, poño todo. Se me cuadra a tarde, poño a tarde. Pero antes miraba máis. E que di a factura da luz sobre isto? Factura realmente, por moi simplificada que venga, é máis difícil entenderla, porque os consumos sí que é verdad que están divididos en 3 períodos moi importantes. Que pasa? Que nós temos que adaptar o consumo aos prezos que ten o mercado nese horario. Os electrodomésticos máis modernos xa permiten programarse e esa pode ser a mellor forma de aforrar na factura da luz. O ideal é que funcionen nas horas máis baratas, entre as 2 da madrugada e as 8 da mañá. Non os programo, pero sempre os poño pola noite, porque además fan ruido, entón non me entero, e además sei que é o máis barato nese momento. Unha lavadora consume 2 kilovatios ao mes, pero de poñelo nun horario ou noutro pode supor o 30% de diferencia na factura. Horno, a lavadora, a lavavajillas, utilizándolo en el horario punta como en el horario valle, puede haber una diferencia de a lo mejor 15 euros ao mes. Cando menos, convén revisar a factura da luz unha vez ao ano. De Santiago a Vigo, porque hoxe alí volveu ser moi complicado circular cunha segunda xornada consecutiva de protestas no sector do metal. Alejandro. Sí, nova xornada de folga do sector do metal aquí na provincia de Pontevedra cunha manifestación que bloqueou as principais rúas da cidade de Vigo. Unha protesta coa vista posta nesa mesa de negociación convocada para mañá venres. Entre outras cousas, os traballadores demandan unha suba salarial así como unha mellora das condicións laborais. No caso de continuar enquistado o conflito,
As protestas poderían continuar os vindeiros días, concretamente o 19, 20 e 21 deste mes. E seguindo o mesmo camiño, o sector do metal da provincia da Coruña convocou para o vindeiro 19 de maio tamén unha xornada de folga. Os profesionais do metal volveron tomar as rúas de Vigo este xoves en demanda de melloras nos salarios e nas condicións de traballo. Con todo, agardan que esta sexa a derradeira xornada de folga tras a reunión convocada para este venres pola patronal. Moveu ficha no sentido que nos chamou mañán a negociar, entón estamos á espera de se a atitude patronal vai ser a mesma ou vai a ser inmovilista como tuvo nas anteriores reuniones. Na huelga perdemos todos, perde a patronal e perden os traballadores. Entón, tense que dar cuenta que non só solicitamos subidas salariales, senón melloras de vida. O que non podemos pretender é que sea os propios traballadores que teñan que arriesgar a posibilidade de que a economía teña un rumbo cambiante extremo e que repercute directamente no seu salario. Desde o inicio da negociación estivemos escoitando todas as súas peticións, algunhas delas xa foron aceptadas e, dende logo, que estamos nunha posición totalmente de diálogo para firmar mañá. Cedemos a peticións que para eles son moi importantes, como pode ser o incremento salarial. En riba da mesa está un incremento dun 5% para este ano. En calquera caso, a patronal denuncia violencia exercida por algúns dos piquetes. Limitan o dereito dos traballadores e traballadoras do sector a poder acceder ao seu posto de traballo. Estas actividades de violencia non se deben nin permitir nin normalizar. De non acadarse un acordo, a folga retomaríase o martes 19 de maio, desta volta tamén na provincia da Coruña. E se están buscando traballo, este verán vanse crear uns 50.000 novos empregos en Galicia, un 11% máis que o pasado ano. Case a metade, uns 20.000, son na provincia de Pontevedra. Os perfís máis demandados son os que están relacionados coa hostalería e co ocio. E relacionado con emprego, seguen as conversas de patronal, sindicatos e xunta para reducir o absentismo laboral. O conselleiro defende que as medidas que se tomen van respectar sempre o dereito dos traballadores a coller baixas por saúde. É unha realidade, tamén coincidimos todos, é unha realidade complexa, as causas son variadas, hai que traballar para comprendelas ben e temos que darlle unha resposta conxunta, multifactorial e o máis rigorosa posible, alonxarnos da demagoxia. Os Estados Unidos volven con ameazas agora á industria da pesca en España. Un grupo de congresistas pide ao goberno de Donald Trump que investigue supostas prácticas desleais de varios países e entre eles está o noso. O sector está atento e pide calma. Galicia lee con calma a carta que chega dos Estados Unidos. É unha petición de varios congresistas para que o goberno investigue prácticas que danan ao seu sector da pesca. Citan cousas como etiquetado falso, abusos laborais ou exceso de antibióticos na acuicultura. Non temos que ter preocupación por este tipo de investigacións, por canto a actividade pesqueira da frota española ten unos estándares en todo o que se podería investigar muy elevados. Cuestiones que claramente, si alguien lee y sabe cómo operamos en nuestro continente y especialmente en España, pues que tenemos los estándares más altos del planeta. Os congresistas piden investigar varios países, os líderes da pesca mundial. España xa ten sinalado algún. A lo mejor parte de los países y de los problemas que citen, como ese famoso level playing field que tanto defendemos, por ejemplo, cita a Tailandia en esa carta, a lo mejor podemos empezar a cooperar mucho más estrechamente en lugar de señalarnos. Moitos dos puntos da carta o sector europeo, o sector pesqueiro español suscribiría porque está en circunstancias moi parecidas. Cedo para saber se a petición chegará a algún porto, se terá efectos comerciais ou se perderá no océano da controversia política. Agora mesmo Donald Trump está en Pequín, onde o recibiron con todos os honores. A visita xera moita expectación, sobre todo despois de escoitar o líder chinés insistir en que teñen que ser socios e non rivais. Trump foi recibido por Xi Jinping na praza de Tiananmen, aos pés do Gran Palacio do Pobo, reservado para as grandes ocasións políticas. Primeira mostra da vontade de cooperación. O líder chinés insistiu en que deben ser socios e non rivais, mentres que Trump falou do honor de ser o seu amigo e da mellor relación que tiveran nunca. But it's an honor to be with you. It's an honor to be your friend, and the relationship between China
And the USA is going to be better than ever before. Os dous mandatarios abordaron as relacións comerciais entre ambos países. Dende Washington pediron que Pekín comprase máis produtos agrícolas estadounidenses e o goberno chinés interesouse por comprar máis petróleo dos Estados Unidos. Xunto con Trump viaxou unha delegación de empresarios estadounidenses, como Elon Musk ou os directivos de Nvidia ou Apple. Tamén abordaron a situación internacional, dende a invasión de Ucraína, na que a China negou estar apoiando a Rusia, ou do conflicto en Oriente Medio, onde coincidiron na necesidade de reabrir o Estreito de Hormuz e se opuxeron a que Irán poida ter armas nucleares. Trump convidou a Xi Jinping a visitar a Casa Branca o próximo 24 de setembro. Nun momento no que en Galicia buscamos fórmulas para potenciar os aeroportos, a Comisión Europea estuda limitar as axudas públicas ás aerolíneas. María, podería abrirse un escenario con regras novas? Sí, iso é que a Comisión Europea aposta agora por concentrar as axudas nos aeroportos pequenos, os de menos dun millón de pasaxeiros ao ano, porque consideran que teñen máis dificultades para ser rendibles. E iso afecta directamente ás 3 terminais galegas. Segundo os últimos datos, tanto Santiago como a Vigo e a Coruña superan esa cifra do millón de viaxeiros anuais. E nos últimos anos financiaron rutas para atraer compañías e aumentar conexións, pero Bruxelas considera que esas subvencións poden limitar progresivamente pois esa competencia entre os aeroportos próximos e por iso quere limitar esas axudas, algo que preocupa en Galicia porque precisamente parte do tráfico aéreo internacional depende desos incentivos públicos. E a partir deste outono, Galicia vai recuperar a conexión aérea directa a Valencia. Vaina prestar Vueling. Será a partir do 15 de setembro, despois de que esa conexión a abandonara Ryanair hai uns meses. A primeira hora volveu ser complicada hoxe a circulación de trens en Vigo por unha avaría que provocou atrasos nas primeiras frecuencias da mañá. Mar. A incidencia producíase a primeira hora da mañá nos sistemas de sinalización da bifurcación de Arcade, o que significa que quedou fora de servizo unha das vías que chega ata aquí, ata Guixar, que é onde estamos nós. A consecuencia foi un atraso de 42 minutos no primeiro tren rexional que chegou a Vigo dende a Coruña. Informa Adif que o servizo nunca estivo interrompido, pero sí que o resto dos traxectos experimentaron atrasos, aínda que non tan significativos como o de primeira hora. A media mañá a avaría quedou resolta e a circulación recuperou a normalidade. O español contaxiado por antivirus segue con febre e con dificultades respiratorias. Está illado no Hospital Gómez Ulla de Madrid. Hoxe soubemos que o español contaxiado por antivirus ten 70 anos. A súa evolución é positiva, aínda que presenta algúns problemas respiratorios, polo que tivo que recibir oxigenoterapia. Os datos que tenemos son datos razonablemente favorables, así que esperemos que desde luego continúe así y que dentro de poco podamos, digamos, dar aún mejores noticias. Non hai novidades sobre os outros 13, con todo, dende o Ministerio de Sanidade optan por unha mensaxe prudente sobre a situación do gromo. Viendo cuál es la forma de transmisión y las características en términos de contagio y de transmisión del antivirus, podemos decir que se han hecho las cosas como se debía y que ahora, si se siguen tomando las medidas de precaución, sí que deberíamos decir que está controlado. E o que segue verte é a liorta política entre o goberno español e o canario. A lo mejor ahora estamos viendo, pasados los días, que se ocultó información, que no se fue leal con la institución del Gobierno de Canarias y que hubo una intencionalidad clara de apartar a Canarias de una toma de decisiones y a nosotros nos pareció injusto. Está en una situación de tesis conspiranoica que yo lo que le pido al señor Clavijo es que se mire en el espejo y que reconozca que se ha equivocado. Unha polémica a que se sumou tamén a ministra de Sanidade, Mónica García, recriminou a Clavijo a súa ausencia durante toda a operación. A paciente máis grave con antivirus está en Francia. É unha muller repatriada dende Canarias ingresada en estado crítico. Precisa dun pulmón artificial para poder respirar. O estado é crítico. Hai ademais 22 contactos estreitos illados por precaución. Nos Países Baixos decidiron que os tripulantes que van a bordo do Ondius tamén estean confinados.
O barco no que se desataba ese gromo segue a súa viaxe cara aos Países Baixos. Nestes momentos navega fronte á costa portuguesa á altura de Lisboa. Non vai chegar ao porto de Rotterdam antes do luns. Ademais dos tripulantes, nese barco vai o cadáver da pasaxeira alemá que morreu durante a viaxe. E Francia confirma a gastroenterite como causa do falecemento dun dos pasaxeiros do barco atracado en Bordeos dende onte, un pasaxeiro de 90 anos. Os que seguen nese barco deberán permanecer illados a bordo para evitar contaxios. O presidente do Goberno, Pedro Sánchez, vai se reunir co Papa antes de que este inicie a súa viaxe por España. O encontro será o 27 de maio en Roma. Vai ser a primeira vez que coincidan dende o inicio do pontificado. León XIV visitará España entre o 6 e o 12 de xuño, un percorrido que non inclúa Galicia, pero que seguiremos moi atentamente dende esta corporación. É o terceiro ano que veño aquí para auxiliares de policía local. O ano pasado conseguín plaza para Bayona, traballar en verán, e o ano anterior en Sanxenxo. Vamos a intentar aprobar para conseguir outra plaza para traballar este verán. El pode ser un dos membros que reforcen os corpos da policía local en verán, cando moitos concellos galegos duplican ou ata triplican a súa poboación. Ese é o obxectivo do proceso que hoxe reúne en Silleda máis de 600 aspirantes. Solo bolis e o DNI, nada máis, nin carteiras, nin reloxos, nada. Comezaron esta mañá en Silleda as probas da oposición para 74 prazas en 25 concellos. Nesta primeira fase haberá un exame tipo test e a proba de galego. 50 preguntas, eu estou exenta de galego, e despois, se aprobas, pois pasas as probas físicas. Sería un contrato de 4 meses, pregunta de exames, por motivos así excepcionais, ata 6 meses. Para reforzar os puestos de policía local en verán, cando hai aumento de poboación. Os que pasen terán que facer as probas de aptitude física, salto vertical e carreira, que se celebrarán o 24 de maio na Estrada. Os seleccionados farán ali un curso na Academia Galega de Seguridade previo á incorporación. Un pouco así sobre o municipio, licencias, e así axudar a xente, todo eso, pues pareceme un traballo interesante. Os aprobados quedarán despois incorporados a unha listaxe de reserva. Temos novidades sobre o caso do home que aparecía cheo de sangue nunha cuneta na autovía do Morrazo esta semana. O xuíz decretou ingreso en prisión para 3 persoas acusadas de secuestralo na Praza América de Vigo cando outra vítima máis que localizaron en bo estado de saúde. O home dera datos do coche aos axentes. A policía identificounos e investiga o ocorrido. A agresión podería estar relacionada en principio cunha débeda económica. E estas son imaxes novas da Dorna atropelada por unha lancha entre o Grove e Cambados. A medida que nos achegamos á embarcación, podemos observar claramente as desfeitas provocadas por ese forte choque, por esa colisión contra un barco que era o dobre de grande. E todo apunta a unha fatalidade. A Fiscalía vai investigar o ocorrido, pero os primeiros indicios xa nos din que o barco de recreo, moito máis grande e potente, non viu a Dorna, entre outras razóns, pola diferenza precisamente de tamaño. Foi como David contra Goliat, pero venceu o xigante. Unha lancha de case 10 metros e medio de eslora de 900 cabalos como esta que están a ver, capaz de acadar os 60 nos de velocidade, en fronte unha Dorna de madeira a remos que nin lle chega a metade en tamaño e moito menos en potencia. Anda moito, e se vas moi cerca dunha batea con que levantas as lanchas e teñe moito caballaje, non podes ver a persona, non sei. Se vas polo medio do mar, sí. Nin a viron, porque efectivamente foi nunha zona de bateas, engancharon pola popa a seica por culpa do sol. Un accidente, un descoido con consecuencias graves. Por iso, a Capitanía Marítima xa remitiu o informe á Fiscalía. Tuvo que ser unha cousa de salir ao mellor dunha batea e vir a lancha, e non lle dá tempo a nada. O ferido, un mariñeiro de 71 anos xubilado do Grove, está grave. Non recordo o que pasou. A bordo do outro barco do Potente, o patrón tamén do Grove e o armador do barco, un home de Madrid que atraca na Toxa, un tándem habitual. As lanchas que veñen os ricos alá na Toxa, pois contratan patróns para levalas.
además que se saben máis sitios para pescar. Neste caso, segundo confirman no Club Náutico, ambos teñen o título e unha ampla experiencia. O club lamentou o accidente con consecuencias que puideron ser fatais. Tamén no mar, os gardacostas revolcaron un pesqueiro en Celeiro que quedara sen motor ao norte da costa de Lugo. O María Magdalena está xa a salvo no porto de Burela. Lembramos outro caso, ocorría onte o camioneiro que faleceu na autovía das Rías Baixas despois de precipitarse dende o alto dun viaduto. Non tiña a ITV da cabeza tractora o día, esa cabeza tractora que vemos. O home de 50 anos, veciño de Cualedro, morreu despois de caer dende o viaduto por unha altura duns 30 metros. Tranquilo e calmado, así o cualificaron esta mañá no xuízo as médicas de urxencias que atenderon o parricida de Muros tralo ocorrido en abril de 2023. Estaba fuera en el portal, fumando un pitillo, nos comenta lo mismo, que entraron unos hombres en su piso, que la habían cogido, le hicieron una herida con un cuchillo y que habían matado a su padre con un machete. Describió a los agresores, a uno de los agresores, de la misma manera varias veces. Luego nos dio a entender de que su padre estaba metido en problemas. Estaba tranquilo y calmado. A convivencia en lugares públicos non sempre é sinxela. Este é o caso en moitas rúas e prazas onde negocios e nenos xogan e comparten espazo, algo que non sempre sae ben. Hai uns meses os hostaleiros de Lugo queixábanse de estragos que deixaban os pelotazos dos nenos cando xogaban. Os pequenos utilizan a rúa como campo de fútbol e provocan nalgúnas ocasións danos en terrazas, escaparates ou nas portas dos negocios e edificios. Non sempre, pero en algúns casos é así. Este de Lugo non é, de todos modos, un caso illado. Agora son os comerciantes de Cangas os que se queixan de que os nenos usan os seus escaparates como portería. Son dúas das prazas máis acolledoras e céntricas de Cangas, con varias terrazas, a Méndez Núñez e o Irado do Sinal. Pero os seus comerciantes e tamén hostaleiros tremen os días de bo tempo e cando os rapaces saen dos colexios e tamén as fins de semana. E que ademais a persiana baixa e unha nena, pois así, era porteira. Aquí, na claro, na miña persiana, entonces sabe que a Ginsa lle dicen, pero isto que é? Espera, fuera. Aquí en verano, cualquier día por las tardes, con que haga buen tiempo, tienes que tener la puerta cerrada, porque nuestras paredes son porterías. Estamos un poquinho fartos, a verdad que isto é un chamamento para os pais, que por favor, que poñan da súa parte, porque así non podemos estar nin traballar. Claro. Nalgúnas ocasións producen danos e mesmo golpean a persoas. Porque a él, bueno, un cliente, unha señora cunha copa na man, deron un balonazo e rompeu a copa na man. Pois teño un letrero aí fora de madeira e algunha letra se caiu. Eu teño no escaparate, bueno, pois un caballete con unhas fotos expostas, tiña unha especie de un lienzo grande onde expoño unhas fotos e teño as fotos como do chupinazo que lle deron, caiu todo iso hacia adiante. O que máis enerva a estes comerciantes é que hai unha gran pista polideportiva a escasos metros, pero ali non hai terrazas. Por iso chegaron a pensar en pedirlle ao Concello que proíba en multe xogar a pelota ou que promova unha zona de terrazas a carón da pista. Bueno, e tamén te digo, todos os nenos con pantalón. Quizáis convén tamén que sexan os pais os que tomen conciencia de onde deben xogar os pequenos. Os veciños de Perves en Miño van ter que agardar ata despois do verán para circular pola estrada que afundiu coas chuvias do inverno. Hai preocupación porque a zona duplica a súa poboación coa chegada do verán. Case 2 meses e medio leva pechado este treito da estrada que comunica Miño con Perves. A casa de Ana e Santiago está xusto no punto onde a principios de marzo se rexistrou o corremento de terra que provocou o afundimento da calzada. Resulta que comenzaron prontas obras, porque a proposta que teñen é unha obra criminal. O corremento tamén desprazou varios metros a casa doutro veciño situada sobre a praia. Tras o estudo xeotécnico realizado pola Deputación da Coruña, titular da estrada, está previsto acometer a construción de 26 columnas de 30 metros de altura para estabilizar o noiro. Eso, espero que lo hagan. Yo tengo paciencia, un año más o menos, voy a esperar la paciencia a ver si se me acaba. A complexidade da obra obrigará a manter o corte da estrada todo o verán nunha zona costeira de gran actividade turística, entre os afectados un camping. Estaba en Uralita, aquí estamos de Uralita,
e fixémolo en madeira, puñámoslle aislante, puñámoslo tellado e revestimos todo arredor con mortero acrílico. Acaban de escoitar a Manuel, un veciño de Friol, en Lugo. Conta como lle quedou o secadoiro dos produtos da matanza despois da reforma. Amañou ese alpendre e as cortes das vacas. Son iniciativas que conseguen acabar co feísmo no rural. Ángeles ensínanos como quedou a corte tras cambiar o tellado, mellorou a imaxe exterior, pero tamén a calidade de vida das súas vacas. Aísla máis da calor na cuadra e o frío. A corte non foi o único que cambiou, así quedou o secadoiro que teñen para os produtos da matanza. Estaba en uralita, e quitámoslle a uralita, e fixémolo en madeira, puñámoslle aislante, puñámoslo tellado. Nestas fotos podemos ver os cambios. Todas as edificacións auxiliares reformáronse coas axudas para correxir impactos paisaxísticos. É de facer contornas máis amables, agradables, que un se sinta máis a gusto no lugar onde vive, facer unha Galicia pois máis incluso renaturalizada, donde utilicemos materiais que non sexan impactantes. Son axudas por 3.000 euros o 70%, financiado pola Xunta. Manuel e Ángeles levan varios anos botando mandelas para mellorar a contorna da súa propiedade. E axudan de verdade. Nós, se non fora polas axudas, todo isto que fixemos non o hubiéramos feito. Este ano concederonse case 700 e duplicouse o importe global que ascende a 2 millóns de euros. Esplendorosa catedral. Santiago celebra o Día da Ascensión. Composteláns, turistas e peregrinos mestúranse neste día marcado en vermello no calendario dos santiagueses. Carlos Amado, nós estamos no centro da festa. Aí tes a Nora detrás. Efectivamente, Marta, trasladámonos ata a terraza do edificio de Correos. Estamos entre a Catedral e a Alameda, en plena zona histórica. Precisamente neste punto, na Alameda Compostela, céntrase a esta hora toda a actividade nun día que aquí é tan importante como a celebración do Apóstolo. Os composteláns consideran a Ascensión a súa verdadeira festa, tanto a nivel local como a comarcal. Veñen de toda a zona de influencia de Santiago. Iremos a Noria, que vimos a propósito por eso. Tamén ver e sair cos cabezudos a bailar. E despois é correr por toda a zona bella detrás deles porque van a fume de carozo. O programa festivo é un clásico. Barracas, campeonatos de chave, verbenas, desfile de cabezudos, concertos. Casi todo isto discorre entre a zona bella e a Alameda e fai que por uns días na turística Compostela haxa máis ambiente local ca visitante. É unha tradición de salir o mércores a tomar o pulpo, ir ás barracas. Entonces, nese sentido, sí, pa xente de Santiago. Veñen familia, traen os nenos, van a Noria, van pola Alameda e logo comen aquí. En tempos, as barracas compartían espazo con outro dos eventos sinalados deste Día Grande da Ascensión, a Feira Cabalar. Eu veño á Feira da Ascensión cando era no Paseo da Ferradura. Teño fotos con meu pai, ou sea, vendendo aparellos para cabalos, monturas e cousas desas. É unha feira das millores, unha feira anual das millores de España. Hemos traído esta yegua mansa montada con 8 años, una yegua preciosa. Y nada, aquí la estamos preparando un poquito, haciéndole unas trenzas y eso. Y para montar y para disfrutar. Oye, que sale un cliente, pues la vendemos, claro que sí. Desde 1971, tanto a feira como as exhibicións de doma celebranse no mercado de Gando, pero seguen sendo un dos emblemas da festa. Os políticos tampouco quixeron perder a oportunidade de desfrutar da festa da Ascensión. José Ramón Gómez Besteiro acudiu un ano máis á Alameda e, como sempre, visitou as atraccións para logo degustar o polvo xunto a membros do Partido Socialista de Galicia. Tamén se deixou ver pola Alameda e polas casetas do polvo a voceira nacional do BNG, xunto coa alcaldesa da cidade, celebrando estas festas da Ascensión.
Non falta tampouco o líder do PP de GAN nestas festas de Santiago. Alfonso Rueda mesmo se animou a xogar algún dos xogos nas casetas. É un día de estar na Alameda, tomar o pulpo, non sei se dá tempo a montar na Noria, pero conservar un pouco as tradicións, que aquí en Santiago eso se coide especialmente, eu creo que está moi ben. Os políticos toman hoxe o polvo en Santiago xunto con centos de persoas que gozan tamén da ascensión. Xoel Rodríguez, queda algún oco? Pois, Carlos, non é só que non haxa oco nestas casetas, é que hai que agardar arredor de 30 minutos para poder sentar e gozar dunha ración de polvo que, por certo, nesta edición das festas da Ascensión ten un prezo de 15 euros. Esta carballeira de Santa Susana é, como dicimos, un dos epicentros hoxe desta celebración, nestas festas, porque ata aquí veñen avós, pais, nais, nenos e nenas para celebrar cunha boa papatoria este día grande. E moitos dos que agora están aquí, despois de xantar de seguro, continúan coa festa, coa celebración e coa troula da man das distintas e variadas actividades programadas nas festas máis picheleiras. Os que levan unha sorpresa grata son os peregrinos que chegan a Santiago en plena festa. As cifras son xa de temporada alta. En abril foron máis de 56.000. Hai peregrinos que si saben da Ascensión e ademais veñen e coinciden para vir a súa Compostela para poder ir á festa. E a oficina do peregrino, cando levaba unha hora aberta, xa despachara máis de 400 compostelas. Para Galicia, para Santiago. Semana Santa é o pistoletazo de saída da peregrinación forte, xa é cando a oficina empezamos a estar xa normalmente con 2.000 personas ao día, o fin de semana 3.000. Na porta topámonos con Ana e Serguei. Os alemáns son tradicionalmente dos que máis nos visitan. Levan 15 días camiñando e acaban de chegar a Santiago. Rexístranse na entrada e agardan a que os atendan. Always a little bit of stress. Teño moito estrés no traballo, di Serguei, e no camiño puiden evadirme. Ana está no paro, é un momento delicado na súa vida, por iso fixo o camiño. Quería averiguar que facer a continuación, di, e no camiño tiven a oportunidade de centrarme niso e tamén estar acompañada, o que foi moi fermoso. O camiño deulle alegría e esperanza. Tamén está a sorpresa de que chegan en festas. Iso é fantástico, di. Mentres que Ana alégrase de chegar xusto a tempo. Tamén pode ser que o camiño lles ofrecese algo máis, porque ao final da entrevista descubrimos que eles non empezaron xuntos o camiño. Risa nerviosa? No. Si o acabaron xuntos e tal vez comecen outro camiño diferente. A vos seguro que a maioría dos peregrinos descoñecen que hai moitos refráns vinculados a esta festa. O máis popular quizáis este? Pois mira, un é que se chove o día da Ascensión, o de sempre. Vai chover 40 días sí, un día non. Ese é un deles. Ese é un dos refráns, pero a Ascensión caracterízase por querer burlar outro dos máis coñecidos, Carlos. Pois si, Marta, ese que di que hai 3 días no ano que locen máis co sol, Xoves Santo, Corpus Christi e Ascensión. E dis ben cando falas de burlar este refrán, porque hoxe o ceo ameaza constantemente con orballos, algo de chuvia, de feito, algunha pinga xa nos caeu, pero nin así consegue estragar o ambiente de festa. Este xoves non é un xoves calquera. 3 xoves hai no ano que brilan máis que o sol. Xoves Santo, Corpus Christi e o Xoves da Ascensión. O refraneiro fala dun día singular, que este ano non é especialmente luminoso. E iso tamén trae consecuencias que case todo o mundo coñece. Se chove o día da Ascensión, 40 días de agua son. Os refráns vinculan a festa religiosa co tempo e a súa influencia no agro. Que se chove día da Ascensión, millo si, ervellas non, que vai haber millo, pero fabas non. Polo clima, porque se chove e está mal tempo, pois para nacer o millo e fabas, que agora este mes é época de sembrar, pois non evolucionan igual. Tamén se di que na Ascensión 3 días de carne e 3 non. Hainos que non saben de refráns e hai quen ten unha idea aproximada. Na Ascensión chove un día así e outro tamén, que o he inventado eu. Píllasme, a verdad que non me sale,
Con refrán ou sen el, a Ascensión é unha festa popular e ben arraigada en Santiago. Eso non hai refrán, pero bueno, deso, para comer non vai faltar refrán. Para que leves o timón deste barco hasta alta mar. Muchísimas gracias. É a remuda nun emblema de Santiago. Agora prepáranse para abrir en xuño o Paradiso. Agustín pásalle o testemuño a Eduardo. De neno, Agustín quería ser cura ou taberneiro. E agora, de xubilado... Habemos papa! Fai bromas desde o balcón cos clientes de toda a vida para anunciarlles que xa hai remuda no Paradiso. Despois de toda unha vida de dedicación a un dos locais máis emblemáticos de Santiago, o propietario leva 4 meses recollendo e espantando os turistas que cada 5 minutos intentan en van tomar un chocolate nun local pechado. Eu creo que trae xa a referencia do Paradiso. Pechado por pouco tempo, porque Eduardo está case listo para tomar a remuda. Sí, mucha responsabilidad porque Agustín durante muchísimos años lo hizo muy bien. Entonces, claro, ahora hay que hacerlo igual o mejor. Eduardo Molina ten longa experiencia como hostaleiro, pero sabe da importancia de coidar os detalles da bella forma de facer. Xa ten o secreto do chocolate, pero non só. Agustín va conmigo para todos los sitios. Vamos a la ferretería, vamos a buscar mandado, vamos a hacer todos los recados, buscamos la misma pintura, porque queremos mantener la misma esencia, todo igual. Hai moita xente que di que o verde Santiago, este non é o verde Santiago, este é o verde Paradiso, que foi unha mezcla de pinturas que fixemos, foi o ideal para poñer aquí. Un bar patrimonio decorado por Ventura Cores, fundado en 1976 por un emigrante retornado de Cuba e que está a piques de deixarlle o temón a un migrante cubano con antepasados galegos. Complícase o futuro de Starmer como primeiro ministro do Reino Unido. O ministro de Sanidade acaba de anunciar que dimite e, ademais, postúlase para relevalo. O duro revés sufrido polo Partido Laborista do primeiro ministro nas eleccións municipais provocou un auténtico sismo político, a pesar da intención de Starmer de manterse no cargo. O rei Xoán Carlos está de novo en Sanxenxo para estar na regata desta fin de semana pola ría de Pontevedra. É a segunda visita a Galicia no que vai de ano. Como é costume, aproveita esta día para xantar nun restaurante da zona. O rei Xoán Carlos regresa a Galicia xusto un mes despois da súa última visita. Chegou onte ao mediodía a Vigo nun avión privado onde xa o estaba agardando o seu amigo Pedro Campos para leválo directamente a comer. Pisou antes meaño que Sanxenxo. E é que desta volta houbo cambio de guión e non pasou pola casa do seu anfitrión nada máis chegar. O restaurante, o Muiño da Chanca, situado na parroquia de Dena, en Meaño, foi o elixido para sorpresa dos seus propietarios. Cando tomamos nota da reserva, unha mesa para 8, pois é unha reserva máis. Pero despois, no momento que che dicen é o rei emérito, pois, lógicamente, tes que poñerte as pilas e intentar que non fallar. Mesturados entre a clientela, escolleron esta mesa por ser a máis accesible dende o exterior. Foi un cliente máis. A intención dele era eso tamén, pasar como un cliente máis. Elixiu as especialidades da casa regadas cun albariño das Rías Baixas. Fixemos unha tortilla de patata, empanada de chocos e un pescado á brasa. E comeu como un rei. Felicitounos polo postre, polas filloas, que foi unha das cousas que máis lle gustou e que repiteu incluso. Era a primeira vez que recibían o rei en Meaño e notaron a presión. Nos procuramos atender ben a todo o mundo, lógicamente, pero parece que a presión pois sí que se nota, pero bueno, unha vez que entrou é todo xa como unha persona máis. Hoxe será unha xornada na que as nubes serán as protagonistas e, sobre todo, canto máis ao norte poderían deixar algunha precipitación, no resto compartirán ese protagonismo co sol e, sobre todo, o protagonista nesta xornada están sendo as temperaturas, porque as máximas hoxe dificilmente chegarán aos 20 graus. O deporte galego segue colleitando éxitos. O presidente da Xunta recibía hoxe o piloto Juan Gómez Pallas, que gañou o Rally Dakar 2026 na categoría de motos eléctricas. A
Ata aquí este telexornal Mediodía. Despedímonos con imaxes dunha cidade en festa, cun Santiago ateigado de xente daqui da fora gozando do Día da Ascensión. Ata mañá.